Na que, como sabedes, moitos, outros o mellor non, celébrase o aniversario do noso candidato. Pepe, aínda que seguro tú veches moitísimos regalos ao longo deste día, non queremos deixar... Como un dos elementos fundamentais e, sobre todo, de desenvolvemento dunha cidade. Son picheleira. Son unha santiaguesa que vive intensamente a cidade e desexa o futuro mellor para... Hoxe, todos os que estamos aquí nos reúne unha sola cuestión, que, ou dúas en realidad, é o amor pola nosa ciudad, é o elemento fundamental. Queremos a Santiago, queremos o mellor para Santiago, e nos doe Santiago. É a segunda parte, nos doe Santiago. Porque todos nós vivimos o esforzo de construir unha ciudad que era unha cidade modélica. Vivimos durante moito tempo como Santiago se converteu nunha referencia alemana. Non teño ninguna ambición personal. Eu non aspiro a ser candidato a presidente da Xunta. Non quero ser diputado nas próximas listas, Gonzalo, ni senador, non quero ser nada de todo eso. A mí solamente me interesa ser alcalde de Santiago e sacar adiante a cidade de Santiago. Isto é importante. Porque... Quero dicir que todo o equipo que se presenta comigo, e eu o primeiro, nos presentamos exclusivamente con unha vocación de servicio a Santiago e aos ciudadanos de Santiago, e a través deles a Galicia e a España. O digo con absoluta franqueza, non temos, nin eu teño particularmente, ningún tipo de ambición personal. A maior parte da miña vida, penso, non quero ser pesimista, pero penso que xa pasou. E probablemente as miñas aspiracións ou están alcanzadas ou non hai ninguna outra nova aspiración, salvo a que sea de servicio á ciudad. E por último, para rematar, porque iso me insistiron en que non me esquecera de decilo, quero decirvos a todos os cidadanos de Santiago, se nos unimos, se traballamos xuntos, se queremos sacar isto adiante, eu vos digo a todos que o imos a sacar adiante. Por eso, o noso lema é Let's go, imos Santiago, vamos Santiago todos. Vamos, vamos por aquí.